convierte. O grao que estaba aquí acaba convertíndose en fariña. Que se convierte o grao. Despois, para poder facer pan, temos que... Isto é unha peneira ou cribo. Botamos aquí, mirade, botamos aquí o que saliu de moer, mirade que sale, desfeito, asombroso. Entonces, isto é, chamámoslle moenda. E depois isto convertímoslo en dúas cousas. Mirade, ora, o peneiralo queda fariña, vale? Isto é fariña co que se fai o pan, vale? O fino e a fariña pasa polo cribo, pasa por esta rede, isto é unha rede, mirade. Ves? Parece como se estivera chovendo. E o que é a cáscara, a parte de fora, o que vosotros vedes, mirade como queda. Queda aquí. E isto dormindo. Isto é masa, isto é o que tedes que conseguir vosotros facer. Claro que rompe. Isto é o que tedes que conseguir vosotros facer. Este é formento. Vedes todo o solume? Non. Barrer o forno. Mirad. Estas ramas secas que saen por aí nos montes. Atentos todos, mirad, esto chámase rodo. Debe ser de madeira e non arde. Non arde porque aquí había que ter un caldeiro con auga e cando usáramos dentro meteríamos no caldeiro. Vamos a facer quitar a cinza. Para este caso vamos a facer quitar a cinza, vale? Mirad, isto que queda da leña que puxamos antes. E botámola nun cinceiro. Vale, isto é un cinceiro, botaríamos aí, vale? E aí se consumiría, pero tamén hai outra forma de facer. Tamén hai outra forma de facer. Unha aspiradora de cinza. E hai outra forma de facer. Que é apartalo para atrás. Así o pan sigue recibindo calor. Sabemos cando o forno está quente, cando está blanco por arriba. Vale? O ladrillo ponse blanco. E sabemos outra maneira que é queimaría, mira que guarda, ves? Queimando fariña. A fariña é tan explosiva como a pólvora, se está debidamente comprimida.
Teria que ter moita, aquí que comprimila con moita potencia, pero é máis. Sempre poñemos o pan na pá, atención, sempre poñemos o pan na pá, ca abertura para arriba, isto estaba así, vale? Vale? Cando fixo Sara, era deste tamaño, verdad Sara, que era pequeniña? Aquí de pé pode estar. E medrou ou levedou, vale? Medrou ou levedou, entonces, vamos a poñer no forno e ainda vai medrar un pouco máis. Vamos poñer isto para que se vai facendo, poñémoslo no centro do forno, capala, mirade que fácil. Queredes poñerlo? Mirade que fácil. Mais, podemos poñer, vamos a encher o forno, cando vos vayades de aquí vades a encher o forno, vamos a encher o forno. Ora non que teníamos moito traballo para vosotros vais comer, porque vosotros comedes, nosotros encheremos o forno. O forno pésase, vale? E pésase tamén un pouco o tiro, porque non perda calor. Isto é o tiro do forno, vale? Que é por donde escapa o fume que sale pola chimenea. Pois o pan non vamos comer agora, mirade. Sí. Vai quedar cocendo aquí. Vamos a enseñar. No te muevas. Mirade como vai quedando xa amarillo, velo? Ainda lle falta moito, E mirade como vai collendo fondo, mirade. Védelo. Creo que merecedes, como panadeiros, antes de irvos, un aplauso.